Entonces o Cuco é un panorama, é un gran showman que queda aí recordado por eso, un home sin amor ao diñeiro, por eso se fixo tan famoso. Ten cousas naturales da naturaleza de un ser humano, por eso ten este recuerdo, non é un profesor, non é estudiado, é un auténtico xeume de verdade. Entre tanto magosto en Ourense, en Noticias Dispersas e Radio Liberdade fixemos unha pequena pausa, pero a festa non para. Viñemos a Velle, onde este día 9 de novembro celébrase a segunda edición dun evento maravilloso, chámase Cucomanía. É unha homenaxe, na que a palabra homenaxe queda un pouco rara, non? Unha celebración do Cuco de Velle. Hai xente, millennials e xeración Z, que lle dis o nome de Cuco de Velle e non sabe quen é. Quen foi? Que significa, que sigue significando Cuco de Velle para a música popular deste país? Pois é un artista extraordinario. Emilio Pacámara, un artista que inventou a música mestiza antes de que aparecese ese termo vía Manu Chao. Aquí, a un pouquiño, naquela curva, tiña a súa casa, e na palleira da casa empezou a vender viño, e empezaron a parar amigos e compañeiros que eran todos músicos moi diferentes, pero con un talento inmenso. Por exemplo, os irmáns Cudeiro, os irmáns Pichís, o señor Alberto, o seu irmán, Ángel Meiga, un pianista virtuoso, e cada quen traía o seu estímulo musical, misturábase na palleira, fixo un mostrador, no mostrador puso unha diana, e aí batíase co bombo, e as cancións entraban dunha forma e saían da outra. A xente de Ourense, tanto o Paraguas do José como esta do San Benitiño, témolas como dous temas míticos propios, verdade? Son moi nosos. No ano 67, Toni Dallara, un cantante italiano, así destes romanticones, cantou no, como se chama, en Sanremo, unha canción coa que non gañou, hai que dicilo, non gañou, que chamaba Norma Mía. Festival de Sanremo, non estamos en Velle, estamos en Sanremo. Os músicos que se conteñan, que toquen en clave italiana, non en clave obviamente bravú de Velle. Claro, é moi sutil. Da quando conosco te, io vivo pensando a te, con tanto e tanto amor, Norma mía. O compositor deste non estivo atento porque falta algo que non sabemos o que é. Non sabemos o que é. Faltaba o ai la la la. Si chega a cantar o ai la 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 en Sanremo, arrasa. Chegou de alguma maneira tamén a charanga do Cuco de Velle, trucaronlle a letra, non alguén dixo que o italiano non era o seu e fixéronlle aí está a grandeza dese momento, que a canción é preciosa, sí, pero eles meteron o ai la la la, que foi, pois, claro, para nós ese momento é, a canción é preciosa, pero ese momento é o de potencia vocal, o de potencia e tal, e fixo dunha maravilla, fixo un tema excepcional, non? Se vas o San Benito, se vas o San Benito, se vas o San Benito,
Entón, é prodixioso, porque no seu repertorio, que quedou registrado nun disco, na Palleira, hai unha unidade estética grandiosa, pero os estímulos son dende cancións da Coral de Ruada, onde cantaba el, este cantar da vendima, hecho un cantan vendimeiro, a cancións italianas, como este, ou o mítico Paraguas do Gosé, que descubrimos que tiña unha orixe andaluza. Esta canción, en algún momento, cando empecé a preguntar, había xente que decía que viña de Cuba. Ten a teoría de que quizáis el puido traer esta canción de alá. En algún momento eu atopei este discazo de Paquito Jerez, un de Úbeda, que ten a cara B, el Paraguas de José. O retrouso é tal cual, máis ou menos, canta o Cuco, logo fixeron eles o que les veu a gana e fixeron a maravilla de que ahora sí, escoitaremos e cantaremos. El paraguas de José es un paraguas tan malo que le caen 4 gotas y se le moja hasta el palo. No hay por eso una muchacha que por mojada que esté se quiera poner debajo del paraguas de José. Foi o resultado dunha pescuda. Primeiro peneiraches a música cubana toda, e depois peneiraches en internet, e viches con este disco que che custou exactamente €1,5. Na cara canta Alfonso Romero, unha canción que se chama Alfonso Romero, na cara B, el Paraguas de José, que aí va. É absolutamente fantástico e un referente de creatividade que, o que digo sempre, Ourense sodes unha antena dimensional que conectades con todas as estéticas do planeta Terra e todo o que chega aquí acaba converténdose en Ourensá. Entón, sodes un referente maior para toda a música galega. Cando foi a Revolución do Bravú, xa estou rematando, todos os grupos do Bravú tiñemos un referente, escoitábamos aos Pogues en Irlanda, ou ao Flaco Jiménez en Texas, ou a Mano Negra en París. Ben, pois o mesmo que facía Mano Negra, facían os Pogues, ou facía Flaco Jiménez, xa facía o Cuco de Vella.
Bueno, non presentei a Xurxo Souto porque en realidade non precisa presentación. Un dos armadanzas desta festa, que non é máis que unha festa. Esta festa seguirá, imos oficializar, xa vai ser para sempre, vai quedar no calendario festivo de Ourense esta festa. Isto é a cucomanía, é un sentimento colectivo, é unha convocatoria colectiva. Isto non organiza ninguén, simplemente as cuquistas e os cuquistas apaixonados. Comezou dunha forma espontánea, sería un pouco longo de contar. O ano pasado, depois pasou algo extraordinario. Chamáronos de Maceda, porque ali había un baile onde o Cuco era Deus, e a neta, o baile levaba 50 anos parado, o baile comunista, decidiu reabrir o baile para facer a cucomanía. E agora aquí, en Velle, na casa de Marta, onde tantas veces parou o Cuco, a derradeira taberna que queda aberta en Velle, pois ímonos xuntar xente de toda Galiza para reivindicar o Cuco, porque mira, aquí está Manolo Maseda, que ven de Burela, está Roberto dos Cuchufellos, que ven das montañas de Manzaneda, vexo aquí a Catoira, que decidiu facer Chorrensán, pero é coruñento, ven Toniño e o seu irmán Xan, fundadores de Treixadura, dende Vigo, está Velle ao centro do mundo, gracias ao poder do Cuco. E que acabe de chegar a seu irmán, Xan, fundador de Treixadura. Bueno, un pouco da Mandela, un pouco máis maior que a min, e era daquela que dirixía un poquinho as cousas que íbamos facendo, e chegamos aquí porque dixeron que había festa. Como isto, era chegar e o que chegaba, pois tocaba. Viñamos desde Vigo, que daquela eran casi 3 horas de camiño, non había autovía, nin había nada. Con presa, tal, total, adiantamos un coche, nos parou a Guardia Civil, ali, bueno, dixo Xan, conducía el, liámola, tal. Entón chegou o home, dixolle a Xan, o carné de conducir, e non o tiña, non o tiña nin a guantera, e dixo, hostia, o carné, me cago. E entón dixo, non sei se o teño atrás. E levantou o maletero, traíamos as gaitas, o tambor, todo tal. E o home mirou para Xan e lle dixo, que son gaiteiros? Sí, tal, non, vamos a estar aí ao do Cuco de Velle. Home, do Cuco de Velle? Sí, porque no, vamos facer así o domingo, tal. O Cuco é moi amigo meu, tal, non sei que. Usted sabe o que fixo? Sí, igual pise un pouco a línea continua a andar. E entón o home lle dixo, mira, non che vou poñer a multa porque perdeu de o día, anda, e de para lá, non lle recordo o Cuco. Na charanga había uns musicazos que o acompañaban aí de maravilla. Estaba o Ángel Meiga co acordeón, estaban os hermanos Pichís de Cudeiro, o Berto co clarinete, estaba o Inglés coa guitarra, estaba, bueno, pues, o Pepe de Oira no bombo, claro, que moitas veces contaba Xuxo que non había bombo ali, que lle daban no mostrador, e tiña Diana posta para marcar aí o tempo. Toda esa xente, unha vez que coñeces esas persoas, preguntas, de onde saíron estes? A maioría dos que estaban aí, tocando, cantando, facendo posiblemente eses arranxos dos temas, pois viñan da música dos anos 60 en Ourense, dos grupos de rock, das orquestas da Auria, das orquestas de la Bilbaína, bueno, dos café cantante, todos esos viñan todos desa época na que, bueno, funcionaban de outra maneira que non funcionamos agora. Aníbal, que está aquí, ten moita experiencia neso tamén. Eran xente desta que tocaban na Auria e chegaba un artista, 2 días antes dabanlle 12 partituras. Dicía, hai que preparalas, hai 3 delas que non están no tono no que vamos cantar, sino un medio tono para arriba, e hai unha que hai que baixar o tono, e tocaban con ela así. Claro, e aí ven a grandeza tamén desa música que para nós é tan propia e tan maravillosa. Tamén podemos darlle a voz aquí ao Aníbal, que o Aníbal, ademais, bueno, non hai problema, é simplemente van respetar moito a tua palabra, ademais de formar parte de toda esa recua de músicos que viñan das orquestas, de Auria, todo eso, pois acompañou o Cuco moitas veces nos seus bailes pola provincia e por aquí. Ourense, por favor, Aníbal.
estou moi afónico, non vou dar falado. Simplemente, para min isto é unha alegría poder estar con todos vos e poder seguindo recordando ao Cuco de Velle, que foi un gran amigo, músico e unha gran persona. Pois grazas a toda esta xente, a todos estes artistas que van facer unha festa e, por suposto, non a podíamos perder. Grazas, Xurxo. Medre a Cucomanía. Medre sempre. Eso é un milagro. Este é un milagro porque, vamos a ver, é o Cuco de Velle, nacín con il, criaime con il, bailei con il, de todo, de todo. Entonces estou encantadísima de ver a xa xente que hai moito tempo que non vías, esta xente que me recorda o Cuco de Velle. Aníbal, encantada de verte, non sabes a alegría que tuve en a verte agora, non sabes a alegría que tuve, porque é que te quería muchísimo.